Pero aquí na Gudiña fai moito frío, fai moito frío. Moito ou muto? Muto, muto. Fai muto. Estou che falando como falamos aquí na Gudiña toda a vida. Hai que saber que a Gudiña é o que é o concello propio, non? Todo o concello é un lugar de paso, non? E que entraba unha vía de comunicación con Castela, e por suposto que ese influxo deixas de notar, non? En pobos que están pegados a esta vía de comunicación está moi influenciada pois por esas xentes que deixaron a súa impronta na fala, non? Hai cuanto mundo se vei desde aquí. Cuánto? Non sempre cuánto. Empezamos a ir ao colegio cuando se podía ouvir coas ovellas ou coas vacas ou o que fora. Estes castiñeiros, yo daquel cabo, por exemplo, non? Yos, non, non falaríamos así, non? Xunguías unhas vacas á mañá e outras á tarde. Iban as carteras todas polos pueblos e as calles estreitas. E así vamos tirando. E era o que había antes. A todo o pueblo difícil que el se dise. Poucos haberá que non lles fixera. Este é para un fillo que estou co el. Como vimos aquí no que é o Concello da Gudiña, pois distintas pueblos pois falan distinto, non? Iso é verdad. Sí. Ben falado. Colga do teito e alumea. Bombilla. Ves como sabes? Vostedes saben por que as ovellas non vean cando as matan? Pois na Gudiña sábeno. Dis que cando os soldados de Herodes pasaron por alí preguntando cara onde fuxira o neno Xesús, a ovella dixo: "Belén, Belén". E a cabra, tratando de encubrir a familia, dixo: "Mentes, mentes, ovella furricosa, que vai en Pentes". E os soldados de Herodes colleron cara a Pentes, que é outro lugar da Gudiña, e a familia salvouse, pero Deus castigou a ovella deixándoa sen voz cando a ela a collen pra matala. Na Gudiña hai outro lugar que se chama o Tameirón e é dos poucos que poden dicir que teñen un veciño santo. Morreu mártir no Xapón en 1597 e teñen unha cantiga. O santo Francisco Blanco foi nado no Tameirón, farto de gardar cabras, foi misionar ao Xapón. Cando pasen pola Gudiña, lémbrense disto. Abur.